Estimadas persoas do público, ocupen as súas localidades con prontitude e poñan en silencio os seus dispositivos móviles. Isto está a piques de Vaya. Vale, ben, agora. Chegou o momento de subir o fallado máis meque-meque e dar comezo á grabación deste podcast. Atención, aquí algúns efectos de son vanos poñer vostedes, así que cando entren as condutoras desta gala, queremos un fortísimo aplauso. Todo listo, damos yo rec e... Youtubeiras máis, episodio 1. Alboroto algoritmo, con Leila Fernández e Carlos Vieito. Hola parroquia, damos a benvida a este podcast especial que lle chamamos Alborotando o Algoritmo, nesta gala especial tamén dos youtubeiras máis plus. No, Carlos, non abras esta ferida. Youtubeiras máis. Quen estuvera de o ano pasado? É que non me quedou claro. Gustaríame o de plus, máis. Eu sempre fun de máis. Pois deixámoslo en máis. Como ben dixo o Gabri, somos Leila Fernández do Fallado Podcast E Vieito do Exército Meque-Meque. E cando nos chamaron, fixemos ou pensamos ou falamos de por que nos iban chamar a nós, non? Porque houve por aí quen dixo que éramos moi coñecidos na esfera dos podcasts en galego. E eu creo que tan conocidos non podemos ser, porque Chuten Meme non nos fixo ningún meme aínda, Aí, por favor, queremos memes. Que tome nota. Queremos memes nosos, pero realmente... Pero non te pases, porfa. Realmente chamaronnos primeiro por ser posiblemente os máis guapos e máis guapas do podcast, que non se ven, e tamén por ser posiblemente as persoas que gañaron nunha categoría que non lles correspondía en absoluto. Somos dous podcasts, gañamos mellor canle de YouTube, e creo que tamén No, nos ganamos premio relevación, porque era revelación, pero equivocaronse ao escribilo. Pero entonces a nós fixenos moita gracia, entonces sempre dicimos que gañamos o premio relevación, que lle collemos o relevo ao anterior. E se algo bo ten esta nova gala é que está chea de formatos novos, e vos sabede lo mellor que ninguén, porque, bueno, vemos dende podcast, vemos dende o TikTok do ano pasado, contas de WhatsApp tamén. Contas de WhatsApp. Vos sabíades? Este ano, para empezar, foi o ano que máis cangles se presentaron ao youtubeiras. Youtubeiras máis. Vamos deixar de decir o máis. Sabes cantas, Carlos? Cantas. 126 cangles. Por favor, un aplauso para as persoas que Máis crean que nunca. contido. Son moitísimas, Son mínimo 126 persoas escrito en galego. Totalmente. E digo mínimo porque a canle pode haber moita xente. Moita xente que sale diante, moita xente que está detrás e moita xente que está un pouco esclavizada para que salgan esos contidos adiante. Sí, é que estás falando xa o tema duro, Sí. Que moitas daqui padecedelo tamén, que é, bueno, a de crear contido que non é todo maravilloso. Hombre, maravilloso non, e especialmente se o fas en galego, porque a veces o algoritmo, despois falaremos do algoritmo, pero madre mía. Toca un pouco as narices. Sí. Pero, bueno, se algo bo é que o Youtubeiras tamén se abriu, se presta a facer novos formatos, e dixeron, que fantástica idea facer un podcast como se fora unha gala. Sí. Bueno, pues facemos un podcast. Estábamos pensando, que tipo de podcast podemos ser? Pois mira, tendo en conta a escenografía, este set no que estamos aquí como panchísimos, eu estou aquí, vamos, nunca noutra non me vin tan cómoda. A mí dame un pouco vibras de podcast de Criptobros. Sí, sí.
Isto non sei se é bo, Faltaríanos alguén que faga gofres con forma de xinitais, que falen do Porque non nos duro. gestionamos a tempo, que senón podíamos ter seguro. Duro que é pagar impostos. Sí, Eso seguro que cadraríamos ben. algún creador de contido tamén se cadra. Sí. Pero tamén temos que dicir que aparte de ser un podcast novidoso, bastante chulo e de lo ver, tamén seremos posiblemente o primeiro podcast que conta cun pedazo de música en directo feita por Rus. Que tal, Rus? Mira, aquí está o público empregadísimo. Non fai falta nin que pidamos aplausos. Sí, é verdade. Moi ben, seguida así, Por da gala, se non imos Sí, estar sí, moi sí. nerviosos, vale? Aplaude muchísimo. Rus, hoxe vas a ser o noso soporte emocional, vale? Que tal o ves? Cando vexas que nos poñemos nerviosos, metes música. Moi bien. Ai, que nervios. Cando ves que nervios. Vos non o sabedes, pero en realidade non vos vemos, No. Estos focos, non estamos acostumbrados a estas grandezas, estos focos cegannos, entonces non vos vemos, pero supoñemos que estades aí. E escoitamos vos, que eso sí que é moi importante. E para os que non escoitan, Por suposto, porque a quen temos tamén. temos a unhas persoas maravillosas que nos van a axudar a amenizar ben a noite. E, Leila, tesme que permitir... A ver. Esperad aí. Que faga unha cousa que sempre quixen facer na miña vida. Hola, chámome Raquel e David e imos ter o inmenso prazer de facer que esta gala poida ser disfrutada por todo o mundo. Un forte bater de palmas. Ah, claro, hai que facelo así, Claro. Bueno, nós temos que darlle as gracias aquí a Raquel e a David porque fixéronnos o noso propio signo. Ai, sí. Queres contarte cal é o teu, Carlos? A min dixéronme que me caía moi ben o C de Carlos acompañado de o casco de gravar os meque-meque. E o meu é unha L de Leila e así, porque me fago eyeliner. Que lle queda fabuloso, tamén temos que Fabuloso. decir. Tamén hai que agradecer, como non, ás persoas que, como decía tamén antes Leila, que están por detrás non de moitos proxectos, pois tamén a Gala dos Youtubeiras tamén ten moita xente detrás traballando, ao cal tamén hai que agradecer pois, o esforzo de que hoxe todas e todos esteades aquí disfrutando tranquilamente e nós tamén participando. E que cada ano poidamos reunirnos todos aquí na Gala das Youtubeiras máis agora. Así que vamos a invitar a que suban ao escenario Sara Pino, coordinadora de Youtubeiras máis e técnica de normalización lingüística. Sol Agra, deputada de Igualdade, Lingua e Dereitos Civís da Deputación da Coruña. E a José Manuel Rey, o alcalde de Ferrol, que nos acolle tamén aquí a cidade. Boa noite. Grazas por virdes. Todas as persoas nos sentimos ás veces a intemperie e non é que esteamos a imaginarnos as cousas. Pero é certo que a experiencia de atoparnos o raso non ten por que resultar terrible. E a pouco que poñamos interese, ben seguro que aprendemos algo. É unha maneira de medrarmos como seres humanos. Con todo, por algo será que preferimos a calor da manda, nun principio inevitablemente heteroxénea. Que buscamos a camaradería do grupo de pares e impares, mesmo sen coincidir físicamente e desde a aceptación da diferenza, con que compartimos e intercambiamos as nosas e outras historias. Sexa o carón da lareira, ou nestes tempos, en maior parte, desde os nosos teléfonos móviles e a través das redes sociais. Todo isto nunha lingua que nos permite expresar a complexidade de todos os matices dos nosos pensamentos e da nosa identidade particular. É o que nos trae aquí esta noite de inverno. Esta é a proposta que a Organización de Youtubeiras, diversa ela propia, na tipoloxía de entidades que a constitúen, e tamén no político,
leva defendendo durante 9 edicións, que son algo máis de 9 anos. Así que non me parece que estea a exaxerar se digo que é prodixioso ver tanta xente como a vos, todo o talento que tedes, dándolle sentido ao traballo que facemos, a conseguir que unha iniciativa como esta teña un valor que escapa ao que lles outorgamos as cifras núas, porque abrides espazos de coñecemento e reflexión, pero tamén de diversión e entretemento, porque ampliade os horizontes da comunidade desexada, porque tecedes redes de solidariedade e porque tamén facedes posible algo indispensable para sermos e estarmos en galego nese mundo global que chamamos Internet. Alborotar o algoritmo. Un algoritmo que é asoballante, que é homoxeneizador e, polo tanto, que é trampulleiro. Longa vida á comunidade de youtubeiras máis, gocemos da gala. Cedolle a palabra a Solagra, deputada de Igualdade, Lingua e Dereitos Civís da Deputación da Coruña. Pois, moitas grazas, Sara. Parabéns polo inmenso traballo que fixestes para coordinar todo isto e parabéns tamén ao xurado por o difícil que o tiveron para escoller gañadores este ano. A verdade é que é un placer estaros aquí no Teatro Jofre, un escenario do século XIX, para falar das redes de comunicación do século XXI e tamén para festexar e reivindicar, porque esta gala estáse convertindo nos mestre Mateo das redes en galego. Non nos falta nin a alfombra vermella, nin os outfits espectaculares que se viron por aí. Youtubeiras máis naceu para unir vontades e chegar a incidir onde máis falta nos fai, onde se move o 99% da poboación, nas redes sociais de todos os tipos. Por iso, fomos ampliando os formatos a concurso. As redes son a nosa fiestra para ver e para ser vistos, o noso escaparate e tamén o lugar onde se crean e modifican conciencias, onde adquiren moitas veces a mocidade máis coñecementos e opinións que na propia escola. E aí é onde ten que estar a nosa lingua, no mesmo nivel e cantidade que calquera outra lingua, ou polo menos non menos que as outras linguas oficiais do Estado. Hoxe estamos aquí para premiar a xente afouta, que non ten medo, que isque defende o que non tería por que ter defensa se as leis o amparasen, a nosa lingua propia. Unha lingua que vale para contar ciencia, literatura, cine, cociña, humor, música e o resto de materias que existen no mundo, como demostran todas as canles finalistas. Porque o galego está no mundo e non pode desaparecer da Galiza. Por iso, o meu agradecemento a todas as persoas que se presentan a estes premios, as que son finalistas, as que serán premiadas e as que xa foron outras edicións, e tamén aquelas que andan polas redes e que atopas de casualidade e aínda non coñecen que poden candidatarse para que o ano que ven formen parte desta comunidade que medra en cada edición. E o meu agradecemento tamén ao Concello de Ferrol, ao seu alcalde, concelleira e técnica, por estes 2 anos compartindo o proxecto e por permitirnos a área de lingua da Deputación da Coruña organizar esta gala na xoia arquitectónica da cidade. E agradezo tamén aos concellos que estiveron sempre, a Pontevedra, Ames, Carballo, Teo e Compostela, e aos que foron chegando, Moaña, Oleiros, Rois e Narón, e, como sempre, as 3 universidades. Obrigada a todas as técnicas de normalización que hoxe nos acompañan. E moitas grazas tamén a todas as súas representantes políticas, porque sen a súa decisión, os seus concellos non formarían parte desta iniciativa, nin destinarían parte dos seus recursos a este proxecto. Ogallá, algún día, non faga falta estas iniciativas porque poderemos vivir en galego con normalidade en todos os contextos sociais, sexa nunha notaría, nun banco, nas redes sociais ou na escola en todas as materias, sen excusas, sen insultos, sen negativas, con liberdade. Moitas veces dinnos que Internet é o espazo da liberdade total, pero quen crea contido en galego sabe
que hai un muro de silicio. Ese muro que son as liñas de código que deciden que o noso idioma é minoritario ou que non existe ou confunden con outro, porque o algoritmo non é neutral. O algoritmo ten ideoloxía e non reflexa a igualdade nin a xustiza. Por iso, facer contido en galego nas redes é un acto de resistencia individual de cada unha de vós que se converte en colectiva cando vos seguimos. Hoxe premiamos a xente que se mantén valente ante o cuestionamento, aínda que teñan que responder centos de veces aos que lle preguntan por que fan contido en galego en vez en castelán, que así tendrías máis seguidores e te entenderíamos todos. Cando non, aturar directamente insultos. Agradezovos a valentía, e iso é o que tamén premiamos hoxe. Nesta cidade, referente na loita tamén, que como a vós, sabo que é o orgullo de defender a identidade galega. Ese espírito ferrolán de non renderse que demostraron os homes e mulleres do Naval cando a chamada reconversión supo a destrucción do seu sustento. Ferrol, unha cidade que é recordada tamén polas históricas folgas obreiras do 1972 contra a ditadura franquista, cando ese dereito non estaba permitido e che podía costar a vida, como lle pasou a Amador e Daniel, que homenaxeamos cada 10 de marzo, día da clase obreira galega, ou a Moncho Reboiras cada 13 de agosto, asesinado polas costas pola policía fascista nesta cidade, mentras defendía o noso dereito a disfrutar da democracia da que hoxe coñecemos e disfrutamos todos. Esta afouteza celebrámola con alegría e alborotando o algoritmo nesta espléndida gala conducida por Leila e Carlos. Esa, sigamos, pois, alborotando nos youtubeiras por 1000 primaveras máis para a lingua galega. E doulle paso ao noso anfitrión hoxe, o alcalde de Ferrol, Xosé Manuel Rei Varela. Pois moi boas tardes, noites. Efectivamente, un día de inverno intenso en Galicia, pero moita calor aquí no Teatro Jofre, por iso un saúdo moi especial a Sol Agra, deputada que fai posible que hoxe se celebre esta gala xunto co todo o seu equipo, os compañeiros do Concello de Ferrol, pero tamén dos diferentes concellos que integran esta magnífica iniciativa, por suposto, os condutores da gala. A verdade é que mola a camiseta que trae ambientando Carlos, porque, bueno, pois conecta moi ben co espírito da nosa cidade, porque Ferrol mola. Isto é unha maneira máis de expresalo. Para nós é unha gran satisfacción ternos incorporado á organización dos premios Youtubeiras máis da Deputación da Coruña no ano pasado, unha implicación que medra neste ano acollendo esta gala, reunindo a comunidade creadora de contidos en galego na rede, para recoñecer e poñer en valor o máis destacado, que non é pouco, da produción do ano 2025. 7 categorías: creación de contido, mellor canle, mellor podcast, calidade lingüística, revelación, premio rede e premio do público. Youtubeiras, a verdade é que é un magnífico proxecto da Deputación para promover e visibilizar o talento en galego nas redes sociais. A verdade é que a concurrencia, xa digo, de ilusión, de calor humano que vemos no Teatro Jofre responde a 126 canles que aumentan significativamente con respecto ao ano anterior. Dende Ferrol consideramos que é importantísimo a colaboración entre as institucións, poñer o foco nun aspecto clave para o futuro da nosa lingua. Ese futuro pasa, sen dúbida, polo voso protagonismo, polas novas xeracións e pola vosa maneira de comunicarvos e de relacionarvos. En definitiva, a vosa maneira de estar no mundo. Estos premios conectan directamente con esa realidade e atribúen
a que o galego ocupe un espazo natural, creativo e atractivo nas plataformas digitais. Falamos dun premio pensado para a xuventude, para acompañala e recoñecer o seu talento e para demostrar que a nosa lingua é unha lingua plenamente válida para crear, innovar e comunicarse no mundo. Sen mocidade non hai futuro no galego. Por iso, o galego tamén é unha oportunidade para a xuventude. En Ferrol apostamos por estas iniciativas, por espazos de encontro ao redor da nosa lingua. Estamos convencidos que este é o camiño polo que debe transitar o noso idioma, a nosa cultura e tamén a nosa sociedade. Estamos a piques de coñecer aos gañadores, pero a verdade é que os gañadores son todos os participantes. Tedes unha gran responsabilidade entre as vosas más, nunca mellor dito, en tempos donde pasamos co teléfono móvil moitas horas na man. Sodes un exemplo no mundo de que na que as redes sociais teñen un protagonismo sen dúbida importantísimo. Quero aproveitar para falar da nosa cidade. Temos unha cidade maravillosa, cunha cultura extraordinaria, cun patrimonio histórico extraordinario, cun patrimonio natural magnífico, cunhas praias de postal, hoxe non é o día, para practicar deportes acuáticos e unha gastronomía tamén magnífica. Moitos motivos para vir a Ferrol, para vivir Ferrol, para disfrutar Ferrol e para sentir Ferrol. Estou seguro que Ferrol pode ser un escenario de próximos vídeos que poden chegar ao máis alto. Por iso, moitísimas grazas pola vosa participación, moitísimas grazas por encher de ilusión, de esperanza e de futuro este teatro que é de todos vós. Moitísimas grazas e moi boas noites. Bueno, Carlos, estás falando moito do algoritmo. Sí, de repente é sol cegador, o que non temos aquí desde hai un mes e pico. Estás falando moito do algoritmo. Que opinas? Creo que Sol dixo todo, basicamente. A realidade é a que nos temos que enfrontar todos os días cando queremos subir contidos en galego, de que ese algoritmo que nos afunde os vídeos moitas veces, que non nos mostra a xente, pero seguimos. É a reconversión das persoas que che din, efectivamente, que mellor que o fagas en castelán que chegarías a máis xente. Porque de repente pagacho con 200 visualizacións un shadow ban de 3 semanas que non te ve nin tua nai. Sí, pero creo que nos dá igual, Porque somos teimudos. Somos teimudos e, sobre todo, a xente que hoxe está aquí e máis, poderíamos decir que é xente valente. Oye, un aplauso para vos, que vos lo merecedes. Claro que sí. Que iso, como decía Sol, non? Ao final, se está esta gala atigada de persoas, de xente que crea contido, é basicamente porque hai unha forza detrás, unha valentía de que nos suda por completo, que nos vexan ou non nos vexan, que a idea é crear contido, non? É contido na nosa lingua. E estou segurísimo, isto non o falamos, que se existe o Fallado Podcast ou se existen os Meque é basicamente porque había ganas de facer contido en lingua galega. Punto. Sí, non, sabemos que desto non íbamos a vivir, E eu seguro que moitos pensan o mismo. Pero ainda así pasan moitas cousas nas redes galegas e en galego, pero galegas en xeral. Este ano pasaron... Que biches ti? Que biches que non querías ver? Que non querías ver? Ti biches os pés de rueda? Non me saltou. Eu non cheguei a velo tampouco. Había unha lenda. Pois pode ser. Sí. Solo vin os memes ao respecto. Sabes a quen si vin? Ai, dime. A Jácome nas termas. Ai. Ou na neve. Ai. Que non leva nada mal o de salir despidos. No, denlle ganas, O de sair sempre ocupa. Por algo será. Pero pasaron moitas cousas. Sabes o que pasou? Tamén esta semana. Que pasou? Que estou... Esta semana, Esta semana, ademais. Está na actualidad. Que quedaron sin TikTok. Que se Quen quedou sin acabou. TikTok? Acabouse.
Acobouse o TikTok pa chavalada. Non pichas as Ah, noticias? hombre, claro. Pero aquí non Sí, hai menos sí. de 6 anos que fagan contido, non? Bueno, a mellor hai xente... Ves, en galego temos poucos rapaces... Sí, pero esa xente acabouse. Pero sabes para quen se tiña que acabar tamén? Para esa franxa de idade de máis 40 que... Ui, a ver que vas a decir, Carlos. Mai, igual é un momento que cando nos metamos en jardíns mete música tamén, eh? Digo, pero... A ver, a mí, non sei vos, a mí saltanme vídeos con risas enlatadas de xente de máis de 40 que tamén lle había que prohibir o TikTok. Carlos, igual é que te estás achegando esa franxa de idade, porque a mí non me Pode sale ser. eso. Comentábamoslo antes ali atrás e decíalle, Leila, eu non me identifico coa xente que ve hoxe aquí. É dicir, é todo Dixo, chavalada. é todo chavalada. Quen é todo o mundo? Sí, é dicir, unha chavalada que digo, que está ben, porque que se identifiquen como xeración propia. Pero ese que hai moita xente nova facendo Sí, contido. pero hai xente tamén non tan nova que fai contido, que non digo que a xente que non, en plan, a xente que peine canas tamén tedes que facer contido, Hombre, por suposto. esta non é a crítica. A crítica é certo contido. Claro. De, por favor, parade, que os servidores botando fume, facendo vídeos e tendos aí que non paga a pena. Tentino, que despois hai uns petiscos. Ai, xa. Tentino. Vou marchar de ferrol escaldado. Efectivamente. Vou dicir, bueno, claro, isto é como o encontro anual dos creadores en galego. Hai moitos de vós que ledes aquí moitas por primeira vez e que non coñecedes ao resto da xente, outros xa levamos vindo anos. Ti cantos anos levas vindo, Carlos? Abondo. A mí sempre me nominaron e nunca me daban nada. Menos un ano. O ano pasado. O ano pasado. Pero bueno, que isto é un sitio fabuloso para coñecernos, pero tamén é certo que temos que xa dar paso ás persoas que están nominadas. Que para isto viñamos, Claro. Eu sei que vos estades aí, estades dicindo que se callen ya Dadme e un que premio. digan quen ganan. Que estaredes Totalmente. nerviosos, ademais. Pois nada, un forte aplauso e que suba a xente Veña. que dá os premios. Imos. Soben entre Carlos Rems, Lucía Filloy, María Mercedes Basante, Mónica Valencia, Ángeles Pacoret, María Rúa e María José Santos. Foron finalistas na categoría de Premio Revelación Foron finalistas na categoría de Premio Revelación Mareando o Xogo, Langrans, Mira de Novo e o Búnker de Buxos. Entregan o premio Lucía Filloy, secretaria do xurado e técnica de normalización lingüística do Concello de Oleiros, e María Mercedes Basante, concelleira de Asuntos Sociais e Emprego de Rois. Por sorprender e abraiar a través da orixinal e artesanal, dándolle unha nova vida e unha volta a memes de noso. Concédese o premio Revelación a... E o gañador é o Búnker de Buxos. O Búnker de Buxos transforma e reinterpreta vídeos virais en animacións cheas de humor. Dende Bernardino Garrido e o seu emblemático Eu que che fixen, gelipollas, e ata o famoso Telas rodas lambidas. Neste búnker, as risas están garantidas. Bueno, moitas gracias. É unha sorte estar de primeiro, porque así xa me libro disto rapidamente. Veño en representación de Anxo e Fina, que non poideron vir, así que nada, eu son o que recolle o premio. Estou moi nervioso e mira que xa falei en público varias veces, pero isto é como un pouco distinto. Bueno, nada, dedicar sobre todo o premio a miña familia, aos meus amigos que sempre están aí apoiando, sobre todo tamén ao resto de creadores de contido en galego, porque como xa escoitamos, é certo que o algoritmo é bastante puñetero con nós, hai días que
un di, isto xa está, non fago máis disto, retírome, deixo para outra xente, eu non valo para isto. Despois, claro, acaba pensando que acaba dándolle valor ao que fai, non? Penso que por iso quero dedicar a toda a xente dos días difíciles, continúa creando contido en galego, non se desanima ou, aínda que se desanime, volve a intentalo, así que, por todos eles, un aplauso e moitas gracias ao xurado. Foron finalistas do Premio a Calidade Lingüística David Ramos, Longa Lingua, Patri Otero e Diego Au. Entregan o premio Mónica Valencia, técnica de normalización lingüística do Concello de Ourense e membro do xurado, e Ángeles Pacoret, concelleira de normalización lingüística de Carballo. Por utilizar e fomentar o bo uso da lingua galega, así como a súa normalización dun xeito exemplar. Outórgase o Premio a Calidade Lingüística a... Premio Calidade Lingüística a Patri Otero. Coa súa mirada crítica, Patri Otero destaca por poñer o foco en temáticas sociais e políticas, como a defensa da sanidade pública, a crise dos pellets, a toxicidade nas redes ou os venres negros na CRTVG. Que forte, a verdad, non me esperaba, entón estou un pouco flipando. Antes de nada, quero dicir que a Diego, a David e a Longa Lingua, isto tamén a voso, isto que quede clarísimo. Grazas por facer o que...
youtubeiras. Veño a vos hoxe non como un simple gañador, senón como o vosso novo alcalde. Un alcalde bondadoso, un alcalde vitalicio, que non terá problemas en reprimir a disidencia, salvo de xénero, esa está totalmente permitida. De feito, será fomentada. Antes de iniciar este discurso, quixera antes agradecer as miñas concelleiras, Mía Meme, Conachadas, Sara Seco, Gabri Fuentes, Guasón Galiza e os Langrans, que seguro están dormindo. Tamén quixera agradecer a Maos, organizador tamén de youtubeiras, a meu mozo, que me agora mesmo, a todos estes amigos meus, a miña familia, Fran, Merchi, e tamén a todos vos aguantar a miña esquizofrenia. Un aplauso para todos ustedes. Finalmente, quixera anunciar as miñas 15 primeiras medidas como alcalde vitalicio de youtubeiras. Será obrigatorio os vasos nas casas dos descoñecidos. Expropiar obligaria para poder construir no seu lugar un portal negro. O queixo e marmelo consideraránse bens de primeira necesidade. Só se permitirá a escoita da música de Grande Amore, Lontras, Reiger, Piratas en Parche, Rafa e Pablo y los Ciervos Dorados. Un saúdo para do Chinto. Os fogos a peito descuberto serán considerados delitos graves contra a decencia e estarán penados coa maior das condeas. Escoitar durante 2 horas a un epolítique dicirche que estás salvando a lingua galega por publicar un mísero story. Que se non nos remato e logo me matan. Executarase públicamente a Salseu SC na Praza do Toural. Legalizarase a felicidade, abolirase a auga de yogur, comeremos merda e seremos felices. Moitas grazas. Bueno, nada, o alcalde e o equipo casi nos desmontan o set. Sí. Tú te vayas. Ti quédate por aquí. Colle un micro, que te escoiten. Saluda si queres. Está acendido. Está acendido. Estamos Bueno, boas noites. Melodiosa voz. Estamos aquí postas polos untamientos todos. Literalmente. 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 Chute un meme. Financiarías youtubeiras. Era todo o que queríamos hoy. Moi ben. Cantos estímulos, Dios mío. Cantos estímulos. É unha forma boa de vir recoller un premio. Sí, totalmente. Un Eu exército. queixábame, a min a xente dime que son demasiado compocentrista. Compocentrista. Os que acaban de subir... Ai, non está de máis ser un pouco compocentrista. Sí, a verdade que sí. Estamos en Ferrol, agora estamos... No. Moi ben, pero unha tira para casa. Vos, cando gañastes o premio, deberíades traer a un exército de mex. Eso é verdade, pero están ocultos. Ti non os ves, pero están, É moito mec. Ai, claro. E ti que onda? Oxe, en palabras que me gustaría que se empregasen máis, gabarse. Hai que se gabarse. Espera, que teño que lelo. Presumir daquilo que se expresa ou se posúe. Eu tenho un momento de gabarte, María. Pois, entón non paro, Esta usáchela nalgún dos teus vídeos? Usei. Ai. Pero que non Pensábamos que usaches... éramos originales. Non usaches a de... Espera. Weltanschauung. Xeito de concibir o mundo e a vida. Que é iso? Eso acabo de inventar, non? E iso aparece no dicionario da Real Academia Galega en contra das bochechas, en plan, as bochechas non aparecen Weltanschauung, que non o di nin Luis Iglesias. Entendinche dos bolechas. No, bochechas, as bochechas. Non aparece, pero sí que aparece esta palabra. Bueno, hai que ser inclusivas. Sempre. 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 Nacionalidades. Con outras linguas, no noso dicionario.
Sabedes que lle faltan aos youtubeiros? Estaba pensando eu agora porque ves perfecta, fantástica. Mira, temos o mesmo vimos nome. perfectas, de feito. É que somos perfectos. Sí. Faltalle unha alfombra vermella. Elo ese que desi non che sirve. Pero esa non dá xeito para pasar todos por aí. Bueno, é verdad, non colle... Os do chute non colle. É verdad, dicía só que isto era como o mestre Mateo, pois faltalle a alfombra Oliver Lash vermella. No, Oliver Lash... Por aí a ti non... Bueno, vese ben, No, aquí no, gana. Sempre gana todo. Ten algo pos demais. Algo terá que perder. Pois eu creo que tamén, estaba falando antes tamén, que moita xente que te viu medraches no YouTube, para que non sei, a xente pode buscar na hemeroteca os primeiros vídeos de María no YouTube. Que non sei se os borrou, No, non borrei nada. A miña pegada digital está intacta, por desgracia. De que anos son os primeiros? Do 2020 empecé. Ano pandémico, Que Pero ano fixo? había que ocupar o tempo de algo. Era eso drogarse. Pois xa está. Prohibida a diversión, supongo. Pero que, bueno, que é un exemplo, ao final, non, de que moitas persoas que estades aquí, que estades empezando a crear, que sodes moi noviñas, comentábamoslo antes, que, jolín, que María é un exemplo da evolución que se pode facer de crear contido. E eu sempre poño a María moitas veces de exemplo de que se pode vivir un pouquiño disto creando contido en galego, sobre todo, con todas as cousas en contras que hai, e moitas veces, e isto de engadilo, aparte de facelo en galego, posicionarse con temas que non gustan, pero que María se posiciona. Aí é un tema delicadísimo. A ver, autónoma, Claro, quere preguntar, Carlos. Pasa que está sendo moi cordial. Xa mala convidada o podcast de Crypto Bros, a verdad. É verdad. Se vivir desto? En que momento se empeza a cobrar? Isto seguro que interesa a xente que está por aí sentada. Vivo nun zulo, pero... Que dixeche? Bueno. Zulo nun sitio moi pequeno. Pero, a ver... Pero esos demais tamén, De momento vais... Xa. Por suerte. Claro. Pero, bueno, de momento vais tirando. Hai esperanzas. Sí, é xente que pode vivir deso. Notade, Polo menos para pagar os micros. Home, falaba o alcalde de Ferrol dos vídeos, pois a ver, que solta moneda. Efectivamente. Hai que empezar... Hai que pensar sacar subvencións para comprarse micros e focos. Digo eu. Sí. E tamén a empresa privada que se anime a contratar xa, non creadores galegos, non, creadores que falan o galego nos seus vídeos. Porque estou moi canso de ver xente con ese daqui... tema, Cada vez que vou a un instituto, pregúntolle á chavalada, coñecedes alguén? E dime, Xurxo Carreño. Basta. O chocas. Tamén é galego. Chocas. Outro bo. E tamén a versión galega que, por favor, hai xente que crea contido en galego, que non fai falta traeros, que non o crean, podedes traer. Estou abrindo moitos melóns, pero eu aproveito. Bueno, hai que falar as cousas. Os xardíns, ruso, os xardíns, por favor. Mete musiquita cando nos metamos en xardíns. Ves musiquita de xardíns? Está ahora ruso, mierda. No, son necesarios. Moi ben. Pode valer. Un clilo, de repente. E que consello lle darías ás persoas que están hoxe aquí, que ao mellor non chegaron ni sequera a estar nominadas, pero que, bueno, que están creando contidos, igual que decía o do Boom, que non se desanimen, que se pode seguir facendo contido. Sí, efectivamente fai falta paciencia, porque non botei a conta de cantos vídeos subiu eu nestes case 6 anos, pero moitos. E non chegar a encher, claro. Entón, compre paciencia e compre moito amor pola nosa lingua, pola nosa cultura e por todas nós. Apoiarnos é moi importante. Deixademe tamén tocar unha cousa. Dixetes, non é para encher, e eu creo que tamén é importante para moitas persoas, e aí xa metémonos en saúde mental, de non fai falta ser top, non fai falta ter nin ser moitos seguidores. Sí, o éxito é algo moi relativo. A mellor para ti o éxito é facerte rico, cajar cartos, pero para outra xente o éxito é contribuir á nosa cultura, contribuir á nosa lingua, e facer rede entre todas. Que isto quedouche tan bonito.
Que eu creo que vámoslo deixar É así. que mo podes a huevo, jo. De que, de verdad. Política, todo política. Bueno, María, pues moitas gracias. Grazas Que a sigas vos. creando polo menos outros 6. Dios Este queira. conformas? Moitos máis. Eu, si, ó. Bueno, xo casi non veño que teño mi delite, pero... Ai, no, hombre, no. A ver se non me esfurrico polo camiño. Bueno, non pasa nada, o día moi largo. Pois, Quen sabe? moitas grazas. Continuamos coa entrega de premios. Bueno, Carlos, facer un podcast a veces é un pouco cansado, Eu sei, estou cansadísimo ahora xa. Estás cansado? Está che dando un Estou baixón cansado. así, Sí. anímico destes. É como que necesito motivación, Ti crees que alguén nos está escoitando? energía. Bueno, aquí estamos escoitando porque non lles queda outra. Sí, porque non poden marchar. Claro, efectivamente. Pero ti crees que na casa alguén nos escoita? É unha movida esa, E sabes que é moi movida? Non sei se a vos pasou. Teño ido, e é verídico, polo amor de Deus, que é real, de estar facendo papeleo nunha, bueno, sabes, mostrador, con xente sentada moi ao fondo, e estar falando e dicir, ti és os meque-meque. Pasouche. Pasou. E foi como, que bonito. Sabes, que te Que recoñezan bonito. pola voz, porque non se... Claro, aínda que se pode Bueno, ver, sí non que se se ve. ve. Pero dixeron, pola voz. E vi, que chulo, Guau. Sí que hai xente, sí que hai Hai xente. xente. Pero... Sí, sí, é verdad. Moitos máis non hai, A mí pero... unha vez pararonme pola rúa nun paso de peatóns cando iba a cruzar, aparte iba cos cascos. Díxeme que me fixestes unha vez unha entrevista de rúa. E dixen, bueno, non xa como que perde un pouco a máis, sabes? Porque xa, efectivamente, atracamos, literal. Entonces é normal que non recoñezas. Vamos contar segredos. A mí... Todo grabando, Pero, cando dixen, no, unha rapaza do Fallado, e tal, dixen, calderas, son moitísimas. Non son moitas, realmente, son poucas, pero a sensación de que estades moitísimas... Somos unhas cuantas, Somos unhas cantas. Somos unhas cuantas. Cantas sodes? Deberíamos ter feito unha quiniela para ver cantas, se a xente sabe cantas somos. Se te digo que non. Que ben Éramos finado 8, fías, ahora somos Dios, 6. Dios, la alma del Espíritu Santo. Sí. Somos como os de Denijures. O mismo, O mismo. En fin, sabes sobre podcasts? Que? Este ano está de suerte. Porque hai categoría propia. Por fin. Por fin. Nos... Non dixaste ti antes, pero tivemos que en categorías que eran, pues, bueno, un pouco aleatorias, ¿no? Pero que tuvemos que enfrentarnos a youtubers, a Sí. divulgadores, a xente que facía festos incluso. Sí. Non sei se estás, Luis, por aquí. Non sei se puñeches vir, pero sí. Eu non o vin a Luis. Luis, con todo o cariño do mundo, te queremos muchísimo, Sí, a verdad que sí, Pero eras un duro rival. Sí, e come, quen vai competir contra Luis? Hoxe estamos a Xa, facer o é certo. cesto. Eu enamórome escuitando ese rapaz. Hombre, por supuesto, Luis é o mellor. A mí dá un pouco de pena que se este perdendo o formato YouTube. Ai, tocaches máis. Sei que a ti tamén che dá pena. É que eu son dos youtubeiros de verdad, dos de o YouTube, o vídeo en horizontal. Pero ti sigues vendo YouTube? Uf, moitísimo. Sí. Total, é miña tele. E seguro Sí. que moita xente de aquí tamén é así. É dicir, non vemos a tele, só vemos YouTube e así. Vedes moito YouTube? No. No. Vedes máis YouTube? TikTok. Bueno. Hai xente... Bueno. Pero é certo, isto comentámoslo xa na gala pasada, non? De que só gañaran dous Sí. premios, dous vídeos en horizontal, o resto eran todos en vertical, non? É como están cambiando tamén un pouco os formatos, as formas, e o consumo tamén un pouco rápido, non? Porque un vídeo de YouTube, ao final, é un vídeo longo que lle tens que dedicar o seu tempo tamén para consumilo, en comparación con, por exemplo, TikTok, que é swipe, para arriba, para arriba, para arriba. Sabes que pasa? Igual é este o 2026 o ano de volver ao formato YouTube, porque 2026 es el nuevo 2016. En serio? Ti isto non lo sabes, No, Carlos? en serio? Vos sabédelo, non? Porque consumes YouTube e non TikTok. Sí, é verdade. Si non sabelielo. Pois igual é o momento de volver. Eu recomendo a xente que
se poña tamén a facer vídeo longo, que tamén está ben non só crear, porque moitas veces cando creas un contido en vertical que ten que durar 30 segundos, é un estrés tamén para as persoas que están detrás creando, porque moitas veces queres meter moito contido e non hai segundos, pero o algoritmo volve aí a favorecer que sexan curtos, moi rápidos, estímulos. Pero sabes que hai que facer? DJ, dalle aí. Alborotar o algoritmo. Xa era hora, Aí, precisamente. Aí entro. Bueno, pero sí. Vamos a ver quen máis alborota o algoritmo. Dállelo. Seguimos cos premios. Dalle. Veña. Soben a entregar los premios Carlos Pereiro, Pilar Lueiro, Uxío Broullón, Cristina López, Amil e Marían Ferreiro. Foron finalistas do premio do público a historia Unha vida, 25N no Ceip de Tarrío de Xurxo Varela. Fica coa bola nos cuartos de final da Conference League de Fica coa bola. Caldo de repolo de Paco Pacolas. Os bolechas van a servizos sociais de Chuten Meme. Entregan o premio Carlos Pereiro, xornalista, comunicador vivos e membro do xurado, e Pilar Lueiro, concelleira de Deporte, Relacións Veciñais, Festas e Rural do Concello de Santiago de Compostela. Por conseguir mobilizar a súa comunidade e ser o vídeo máis votado do medio público e para... Cada historia, unha vida. Cada historia unha vida é o vídeo conmemorativo polo Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, realizado polo alumnado do CEI Plurilingüe de Tarrío de Culleredo. Unha peza onde o alumnado expresa o seu compromiso contra a violencia machista, unha traxedia en que a educación e a conciencia de identidade é máis importante que nunca. Dios, tiñades razón de que non se ve nada, Nada, dar as gracias á comunidade do CEIP de Tarrío, que é o cole onde eu exerzo como mestre, ás miñas compañeras que son maravillosas, Silvia, Ari e Cris, que foi un regalo enorme. Podo decir que movilizamos as familias, cole, puxemos carteles, fixemos asterios para o mal. Nada, conseguimos, os nosos alumnos van a estar atentos, imos a destinar o premio a accións educativas no centro, e nada, que 1000 primaveras máis para a lingua. Finalistas do premio ao mellor podcast Prendidísima. Diversos podcast. Fora de Mapa podcast. E a ferida aberta no 36. Entregan o premio Uxío Broullón, ilustrador, deseñador gráfico e membro en representación de Pod Galego, e Cristina López, vicerreitor de Igualdade e Diversidade da UEDC. Por usar as súas voces para crear un conxunto de pezas sonoras en forma de xanela coa que achegarnos a culturas, minorías e linguas, cunha edición coidada e profesional, entrega o premio ao mellor podcast a... Fora de Mapa. E a Diáspora Fora de Mapa, un podcast que nos narra en profundidade a realidade das minorías en Europa. Un traballo de divulgación con rigor xornalístico e sociolóxico que analiza a historia, a lingua e a cultura dende a llada dunha galega e un galego. Bueno, eu non pensaba que íamos gañar, non preparei nada, graciñas aos organizadores,
para outros nomeados, este premio tamén é un pouco voso. Nos somos dos boomeres da diáspora, non entendimos boa parte destes chistes, moito menos das referencias a Santiago Tela, a esa cultura. Eu non teño TikTok, etc. Este podcast é moi de nicho, e pola contra, bueno, pois temos unha comunidade ben xeitosa, na diáspora tamén temos comunidades moi xeitosas, hai moita xente que está facendo cousas interesantes, e eu a min gustaría que contases connosco, nos existimos, e queremos que nos fagades un pouquiño máis de causa. Bueno, eu creo que a comunidade que existe dentro e fora do país pois é moi interesante, e bueno, tamén o premio queremos agradecer, por suposto, a persoas que nos escoitan, aos colaboradores, as persoas que se deixaron entrevistar. Bueno, nada, é un podcast, como digo, Juan, moi de nicho, pero agradecer que as persoas teñan interese en coñecer todas eses grandes, pequenos ou pequenos grandes povos que están espallados por Europa e que, a pesar como noso, non, que están no mapa, pois loitan cada día porque a súa lingua, as tradicións e a cultura non morran. Así que, pois nada, moi agradecidos, a verdade, moi agradecidas. Agradecidos a Podgalego, por si non lle agradecín antes, pero repito, grazas a Podgalego. Foron listas do premio Mayor Canle Carlota Hatos, Antontísimo, Rogelio Santos Queiruca e Rodri Mig. Entregan o premio John Amil, presidente da GAL e membro do xurado, Marián Ferreiro, alcaldesa de Navarra. Polo seu labor xornalístico, a súa traxectoria e a promoción da música en galego, de xeito altruísta, concédese o premio a mellor canle a Rodri Míguez. O compromiso ca lingua e a paixón pola música galega de todos os xéneros son a marca de identidade de Rodri Míguez. Cos seus vídeos falando de festivais, grupos emerxentes e novidades musicais, acumula preto de 500.000 de gústames en TikTok, sendo o divulgador musical máis influente. Sí que é certo que non se ve nada. Que non nos facemos caso, pero é verdade, non mentimos. É o millor. Eu ia agradecer, pero realmente acabades de toda a narrativa que teño coas miñas amigas que levo dicindo que son o Leonardo DiCaprio dos premios en galego, pero claro, agora acabo de recibir un premio e xa non podo dicilo, así que, bueno, en fin, non quero foderme, pero bueno, o que é. Moitísimas grazas, sobre todo agradecerlle isto á miña familia, en especial aos meus pais que están por ali, por partirse o lombo, por crear o contexto económico e, sobre todo, psicolóxico para que eu pudera formarme, pudera crear e, sobre todo, desenvolver un proxecto como este. Agradecerlle tamén ás miñas amigas porque realmente son o refuxio, o apoio para non botar todo a merda con cantidade de cousas negativas que pasan detrás das. En especial agradecer a todas as horas, Rogelio, Antón, Carlota, na nosa categoría, pero sobre todo a todas vos por ser referencia, por ser exemplo e sobre todo por ser militancia de que se pode ter unha Galiza en galego, que creo que é fundamental. No final de todo, moitas grazas ao xurado e moitas grazas a todas as persoas que ven os vídeos e que apoian desinteresadamente de maneira xenuína todos os proxectos como os nosos. Moitísimas grazas.
antes de dar paso, quero aproveitar meter a nun compromiso, e é que antes de subir a entregar o premio Uxío, non lle gusta nada sair en fotos, vídeos, nin nada polo estilo. É unha putada para el que tuve que ir aquí arriba. Pois sí. Pero hai que lle agradecer, porque nós somos dous podcasters, e se non fora grazas a toda esta xente que leva 20 anos facendo podcast, posiblemente nós non empezaríamos ni moito menos. Así que un aplauso moi forte para a xente que leva moitos, pero moitos anos facendo podcast en galego. Bueno, estamos moi soiños aquí. Estamos moi soiños. Que é un podcast sin invitados. Sí. Collemos así a xente co dedo. Vamos a poñer nun aprieto aquí a un par de personas. Va, sinalamos. Que Venga. suba Que David Ramos. Que suba Leti Toto. E que suba David Gesteira. Arriba. Con David. Caras de desubicados ustedes ahora mismo, non estamos entendendo nada. Bueno, A sentade. ver, seguimos sentando, claro, non collemos todo, pero Onde poidades. Alguén que se sente por aquí. Mira, David, ti, séntate aquí. Venga, No, no, senta, de pé senta. non te quedas, que aquí collemos todos. Venga, tedes que coller os micros, que senón aquí non vos escoitan. Bueno. Venga, sí. Perfecto. David, séntate. Vete, miriño, coño, vete pa aquí. Poñeríame sin micro. Non vos lo esperabades. Nós tampouco. Sabes, tensos de repente. Isto foi unha cousa de última hora. Sí. Dixan, veña, subir esta xente para arriba. Isto síntese moito máis acolledor de repente. Bueno, que tal estades? Que tal estades vivindo a gala? Podía estar mellor. Sí, meu pobre, está apretado, Xa. pero bueno. É verdad. Bueno, os Davids xa pasaste os nervios. Levanse moi mal os nervios, a que sí? Que polo que sexa voltaron agora, claro. Sí, no, pero Nada, bueno, a tranquilos. verdade é que desde aquí non ninguén, así que Perfecto. Efectivamente, como se estiveramos solos. Ti, David, xa estiveches outros anos aquí? No YouTube? No, estuve no Carballo Interplay o ano pasado. E é o primeiro ano que ves as youtubeiras? Sí. O sea, é a primeira vez que vides os tres as youtubeiras. Sí. Pois pode ser, sí. Que fuerte, E como Que viades guai. isto desde fora? Eu dixen antes, así de broma, cando estábamos ensaiando, cumbre de influencers. Home, a mí foi roupa medida, para min estes son os meus Óscars. Guau. Jane ou non jane, dame igual, o sea. Literalmente estivo falando dúas semanas dicindo iremos demasiado, mas nunca é demasiado, Nunca chicas. demasiado, exactamente. Como hai que poñer a alfombra roja. Home. Que forte. Eu na miña vida me preparei tanto. Ni hoxe, xa podelo ver. Pois toma nota. Laura Villar, unha diseñadora que te cagas no corsé, cando queiras deixocho, pero podeche facer un tamén. A medida. Ai, chicas, pois vou aproveitar para mencionar que traio unha rede das redeiras de cariño que o sector primario parece ser que agora está en perigo, así que hai que telos tamén presentes. Mira, Que dio apoyedes Luis Pera aí na foto do comercio Marco. local, que estes pendentes son tamén dunha chica de cariño, todo moi localista. Hai que ser patriota. Día que apoyar o comercio local tamén. Efectivamente, muy bien, pues claro que sí, oye. Claro que sí. Oye, estades os tres aquí porque sodes tres persoas que digamos que alborotastes moito o algoritmo durante estes últimos meses. David, ti hasta escribiches un libro. Sí. Eres la nova Dulceida gallega. Dente. Espero que no, espero que... No, eres mellor que a Dulceida, No, por suposto. espero que non por Bueno, respetamos a Dulceida, Ao final, a historia de Galicia, eu non sei de que escribiu de Dulceida, supoño que de moda. Bueno, non teño ni idea tampouco. Vale. Alguén sabe que historia de Galicia, non? Non creo. Efectivamente. Como foi eso? Ese lanzar un libro. Pois a verdade é que é unha experiencia moi bonita. Ir por aí, que a xente che agradeza, que vexan que hai xente nova que lle interesa a historia. Está moi guai. Está indo ben, ¿no? E a forma... Está guai, chico. Sí, está. La historia se enseña mal. Sí. Leti, que tamén divulga a historia, sabe perfectamente. Efectivamente. Bueno, Leti, ti fuches como revelación este ano, Non entendo nada. Non entendes nada. Carambas, home. O sea, que apareciches na nada. Sí. Como pensas? En que foi o primeiro que publicaste? Pois foi un vídeo sobre os arcáns, porque eu estaba facendo mestrado de Historia Contemporánea na USC, e foi un suceso
ao lado da miña casa, e cando fun preguntar, porque dixen, non hai ningún tipo de documento, nada, en plan, voulle preguntar á xente. E a xente en plan, ai, sí, matáronos, pero foi na guerra civil, pero non, eso non se pregunta, pero non sei que. Non se pregunta. Non se pregunta. Entón, ante ese silencio, dixen, que carallo pasou aquí, que todo o mundo sabe que pasou, pero ninguén me sabe dicir que pasou. E non era da guerra civil, o sea, foi 20 anos antes. Entón, eu investiguei, fixen un traballo para unha materia do mestrado, e dixen, joder, se eu non sabía todo isto, a miña zona vai interesar moito. E tiven a sorte de que lle interesou máis xente que a xente da miña zona. E por eso é moi importante a divulgación nas redes tamén. Sí, sí. Efectivamente. Oye, David, e ti, ahora abandonaches Galicia. Sí, agora estou de Erasmus en Irlanda. Ali estou, facendo contido en galego. Teño clase de galego ali, para a xente que diga que a nosa lingua ten fronteiras, eu estou en Irlanda estudando galego, filoloxía galega, de feito. E nada, moi contento, a verdad. E moita xente que estudia galego en Irlanda? Moita xente, eu ao ser nativo galego, claro. Non podo Eres coller... unha estrella, de repente. Claro, sacadeces. Non podo coller os niveis máis baixos de lingua, por claro, por lo que sexa, sei falar. Entón... Está moi ben saber falar, Entón, a niveis máis altos somos pouca xente nas aulas, mais sei que nos niveis máis altos sí que hai gran interese polas linguas que poderíamos dicir que non son como as predominantes, non? Para que logo a xente diga que non lle interesamos a ninguén, claro. Pois que sepades que sí. A mí o que me gusta desta xente que ten esa frescura, non? Como Verdad? esa gana de facer contido. E claro, normal que te acabas enganchando aos vosos vídeos, porque o facedes super ben, non? Sí. E incluso comentaba de lo ahora, non? Que tamén con temas de principio non poden parecer entretidos, que sí que o son, ese prexuizo encima é que facedes genial, basicamente. Gracias. Unha forte aplauso, Bueno, por favor. que pasedes, sigades pasando moi ben no que queda de gala. Oye, quero darvos os parabéns, que a mí me chivaron que estaba de aniversario en febreiro. E eu... Sí. Bueno. Antes. Bueno, sí. Eu creo que se filtrou porque subín unha historia co calero que tiña o meu aniversario. Claro, efectivamente, así que un moi bon mes para nacer. E que vivan las Piscis, por favor. Bueno, no, somos no, acuario. No, pero eu son Piscis. Bueno, aquí haberá gen máis. Eu xa son acuario tamén. Eu choro moito, eu son Piscis, lo siento. Non pasa nada. Bueno, que disfrutedes da gala, porque vamos a dar o último premio, que é o de creación de contido. Leti, ti estarás un pouco... Eu que aquí a mí xa non me subades máis, total. Bueno. Se cada tes que volver a subir, pero de momento íbamos mandar baixar. Moitas gracias, Bueno, Pois moi ben. Pois nada, vamos co último premio da noite. Sí. Que xa isto vai acabando. Estás facendo largo? Sí. Ui, non hai respostas, son moi mala señal. Sí, que suele decir outra. Sí, no. Bueno, nada, venga, vamos allá. Entregan o premio Sol Agra, deputada de Igualdade, Lingua e Dereitos Civís da Deputación da Coruña, e José Manuel Rei, alcalde de Ferrol. Foron finalistas do premio á creación de contidos con achadas. A do Chinto. Miguel B. Lesta. A Ladeira de Súa. Eu prefería Terese, porque con isto non o sei. Estou aquí. Pola calidade visual, a súa imaginación e a súa capacidade en converter calquera tema unha mensaxe reflexiva, divertida e reivindicativa apta para todos os públicos, outorgas o premio á creación de contidos a Nuria Grandío por Conachas. Nuria Grandío é a rapaza de Conachadas. Nuria comparte contido de todo tipo. Roupa, xusto, diglosia, festivais, tendencias, pero sempre con moito humor e sen renunciar aos seus valores. Conciencia de clase, mirada feminista e compromiso galeguista. O que ela deu por chamar retranca consciente.
disfrutáramos máis ou menos a 1 minuto e medio. Instagram e TikTok non temos excusa, é o noso tempo, entonces non queda outra. E, bueno, como a mí sempre me dixeron que de ben nacida ser agradecida, eu vou aproveitar este momento para agradecer, en primeiro, quero agradecer, evidentemente, as que eu chamo as miñas amigas, as que me teñen dito algunha vez, as Conachaders, que son esas seguidoras que me están apoiando cada día, que se agradece moitísimo. Tamén quero facer mención especial ás referentes, que son estas persoas que levan anos facendo camiño, que son grazas a estes premios. Estades moitas delas, e sen vos é imposible. Tamén, non vou dicir compartir o premio, porque os cartos veñen moi ben, pero sí que sei que son merecedoras deste premio as miñas compañeras de nominación, Leti, Marta, Miguel, moitas grazas tamén polo que facedes. Grazas ao meu esfínter por evitar que me estea cagando agora mismo dos nervios, polo digo. No meu eido máis persoal, quero agradecer, pois, por unha parte, a miña rede de amigas que sempre están aí, pois, para botar un rexoube ou para dicirme tía, necesitas que te gravemos? Aí vamos. Ou un destes de que guapa sales no último vídeo, que parece que se levanta o día, unha cosa torrona. E tamén moitas grazas ao xa coñecido polo nome de o meu churri pichurri, que sempre está aí, pois, apoiándome e coidando moito de min, porque os cuidados son moi importantes nisto, e senón moitas de nós acabaremos ou sen crear contido ou creando a mente calvas. E xa de último, quero agradecerlle no meu lado máis persoal a mí, que ainda encima está hoxe aquí, ou seja, que emoción. E, bueno, quero agradecer varias cousas. Unha delas é pagarme unha formación que non sabía realmente para que me iba a servir, e oiches, pois non me foi tan mal. Por outra parte, por ser un exemplo de muller independiente, e, sobre todo, por criarme en galego, por plantar en min unha semente de identidade e unha semente de paixón pola lingua que, sin ela, pois, é que non sería directamente. E, en xeral, grazas a todas as aboas, a todas as persoas que nos criaron en galego, que siguen falando en galego, a pesar de que moitas teñen unha represión consciente ou inconsciente na súa cabeza metida, e que viva o galego, basicamente. Bueno, pois xa conocemos os premios. Eu estou... Ergémonos. É máis costas. Xa dixen que un novo. Eres novo. A min os cadris están dando. Levantamos o Venga, cu. vamos. E agora cando baixamos ao público empezamos a atracado... Venga, ahora vamos a todo o mundo. No. Vamos a ver. Que tens que facer antes de vir para o teatro como tal? Este papel. Sonamos de algo? Sí, non? Vale. Acordades vos do que puxestes? Que tal van esas las? Claro, hai xente que xa sabe que gaño. Básicamente porque xa sabemos quen son as finalistas, gañadoras... Non sei se o saben, Teño o resgardo. Mirade o resgardo que me os a gañaste. Eu tirei, non é? E cantas acertaches, Carlos? Eu creo Non sabíamos nada, Unha ou dúas, só. Eu 3. Sí. Non está mal, son 7. Casi 5. Acertaches 3? Sí. Carambas, ainda acertaches. Pero hai persoas que acertaron máis. Hai persoas que acertaron máis. Hai que dicir unha cousa. Non sei cantas persoas aquí hoxe. Ninguén acertou todas, Nadie. Quen acertou, non sei. Cales 6. 6, carambas. Quen? Es que non veo nada. Hai unha persoa que Sara. acertou 6. Sara Seco. Positivamente acertou 6. Sara, vente pa aquí. Ui, tes que dar unha volta importante. Tes que vir porque tes que recoller un premio ti tamén. Hai dúas... Espérate, que alguén se levanta, que é Leti da Taberna, que tamén acertou 6. Está ben. Vedes, é que Leti e Sara son xa expertas en redes. Xa vían por onde... E hai outra persoa... 6. Erika Pereiro. Erika Pereiro. ¿Dónde estás, ¿Dónde Erika está Erika? Pereiro? Claro, amiga de Sara e de Leti, ¿no? É que puxeron as mismas. Chicas, moi ben acertado, ¿no? Nunca podemos recoller un premio.
Eso está moi ben. Fala por ti. Eu non me presentei ao Youtubeiras na vida, veño ganar pola quiniela, oi? A min que non me toca ningún na vida. Bueno, perfecto, moitas gracias. Érica? Pois estará vindo. Bueno, vou dicir algo que non dixo ninguén e vai matala. E non dixemos que Youtubeiras... Só Sí, unha podo cousa. dicir algo? Tes que ir moi a modiño, porque xa me avisaron. Cuidado con la Perdón. idea que fala moi rápido. Dios tamén, perdón. Que aquí houve dúas cousas que non se dixeron, que mentras estamos aquí festexando, siguen bombardeando Palestina. E que Youtubeiras, sí, por moitas máis iniciativas como estas que fomenten a lingua e que isto vai medrando, eu que sou unha boomer corentona, alégrome moito de ver medrar isto. O mismo Youtubeiras, sí, digo, altri, non. É que mentras estamos aquí festexando a lingua, a Xunta aínda non renovou o plan de normalización lingüística. A ver, tedesme que aguantar o micro que non teño mouse. Vamos a ver, en toda quiniela hai un bote. Non só viñamos aquí con arguminolas, e fiximos aquí atender. Pois como debe ser. En toda quiniela hai un bote, así que aquí tedes os vosos botes de gominolas. Cartos non hai de momento, eh? Igual hai que pedirlle pos que non vai vir. Non. Erika traballa comigo, non sei se quere vir. Está Perjonza. No, pois que cho leven. Dallo o diploma, xa lle diches? Sí, bueno, teño aí xa. Pois nada. Eso, contratacións a Erika, vale? Pois moitísimos parabéns. Gracias, chicas. Bueno, pois nada, isto quedou todo desmontado. Foi culpa de Chuten Meme e os seus concelleiros. Arrasa pero por onde pasa. Non pasa nada, arrasa por onde pasa, literalmente. Non nos queda nada xa... No, agradecemento, simplemente. Ahora hai que ir petiscar, que é o importante. Sí, E que ninguén perdou o autobús despois, eh? Que é igual. Temos que agradecer, si ou si, a quen pon os cartiños. E os medios. E os medios. Así que, bueno, despois de cada concello se berramos e aplaudimos. Ben? Así que, agradecemento aos concellos que participan no proxecto Youtubeiras, os cales son Concello de Ames, Concello de Carballo, Concello de Ferrol, Concello de Moaña, Concello de Narón, Concello de Oleiros, Concello de Pontevedra, Concello de Rois, Concello de Compostela e Concello de Teo. E hai que darlles gracias tamén á Deputación da Coruña e ás universidades Santiago, Coruña e Vigo. Tamén agradecer ao xuri desta edición, a María Rúa, a Jon Amil, Mónica Fernández, a Carlos Pereiro, o Xío Broullón e a secretaria Lucía Filloi, que ademais é técnica do Concello de Oleiros. Vamos deixar aquí caer isto, que Oleiros sería un sitio bastante adecuado para facer a gala o ano que ven. Al que deche ben na casa ou... Bueno, quédame cerca. Más que Ferrol. Guiño, guiño. Lucía, modeilos. Grazas tamén aos intérpretes de lingua de signos, David. E gracias por poñernos ese signo fantástico que nos vai a quedar para sempre. E grazas tamén a Rus, que nos estuveches aquí acompañando coa túa música. Ai. Falta algo moi importante. Que non o vedes, pero a voz que estuve en off, todo o mundo a coñece, grazas a Gabri. Grazas. Na máis, non? Xa está, rematou. Ahora a petiscar. Grazas a todos vos. Tamén, é verdade. Por vir. E por crear en galego. E nada. Convido a rede, subo vídeo, cambio. Tamén facedio no día a día, aínda que a moitas persoas lle poda custar polos prexuizos que todos e todas sabemos. Así que nada, seguidio facendo, se non o facedes, dade o paso. Nada, que disfrutades e alborotar o algoritmo. A seguir alborotando o algoritmo todo o mundo. Vémonos para a próxima gala o ano que ven. Que se sades moi, moi felices.
Querido público, chegamos a fin deste primeiro podcast de Outubeiras máis. Por favor, persoas gañadoras, en breve sacaremos unha foto de familia, non marchedes. Polo demais, un milleiro de grazas a toda a xente por vir. Abríguense, pórtense ben e non esquezan alborotar o algoritmo. Ata a seguinte!